O BNG denuncia o esquecemento da Xunta de Galicia cos concellos das comarcas de Muros e Noia, que queda reflectido un ano máis nos orzamentos por o ano 2026, no que se dedican, segundo eles, 0 euros de investimentos. Para tratar de paliar esta situación, os nacionalistas presentarán diversas enmendas por un valor de máis de 25 millóns de euros, que inclúen actuacións para eles prioritarias para estas dúas comarcas. Unha das máis importantes vai referida á recuperación da ría, con obras concretas para a mellora de bombeos e o desenvolvemento do Plan Director do Saneamento en Noia e Outes ou o saneamento en Baño Laxeiras, en Serres, no concello de Muros. Unha ría que todo o mundo sabe que é riquísima, pero que está a padecer, igual que outras rías, ou parecido a outras rías, que está a padecer un problema de perda de productividade que xa empeza a ser preocupante. E máis preocupante aínda é a inacción absoluta por parte da Administración autonómica que non presta atención precisamente a un problema que afectaría a miles de familias en esta comarca directamente e indirectamente a outras tantas. O que consideramos máis importante para a viabilidade do futuro do marisqueo no noso concello é a obra de saneamento que vai dende a zona de Baño, Valdexería ata Laxeiras. Un investimento que ronda o millón de euros e que agora mesmo para o Concello de Muros é totalmente inasumible. En canto a infraestructuras, piden tamén o arranxo integral e a mellora da seguridade vial na estrada AC550, o seu paso polos concellos destas dúas comarcas, con especial relevancia en Outes. A aposta polo mantemento da planta de Serbia, sen esquecer tampouco a creación de chan industrial en Porto do Son. Temos un alcalde de Porto do Son, do Partido Popular, que leva, non sabería precisar cantos anos prometendo un parque industrial. Pois ben, nos vemos que a día de hoxe non hai absolutamente nada avanzado de cara á creación dese parque industrial. Temos que ter en conta que o Concello de Porto do Son limita co Concello de Ribeira, donde existe xa un gravísimo problema de falta de chan industrial, e entendemos que a creación deste parque empresarial en Porto do Son debera ser tamén priorizado, non? Os nacionalistas poñen o foco tamén das súas demandas en actuacións de índole social, entre as que se inclúen a creación de vivenda pública en Outes ou en Noia e a construción da gardería infantil en Noia. Tamén botan en falla a construción do Centro de Interpretación do Castro de Baroña, a execución da segunda fase da rehabilitación do Cine París en Muros ou a restauración e creación do Museo das Laudas Gremiais de Noia. Sen esquecer tampouco a mellora das instalacións deportivas en Porto do Son, en concreto no Polideportivo Santa Irene e no Complexo Deportivo Municipal.